Bueno, pois eu son Marcos García, formo parte da marca Quenindiola, que é unha marca que nace aquí en Santiago de Compostela. Realmente a marca nace en Santiago, pero referido ao Camiño de Santiago en xeral. Facemos unha serie de ilustracións con iconos do Camiño de Santiago. As cores de Quenindiola están referidas a Galicia, pola bandeira que é branca e azul. A color vermella é a cor da Cruz de Santiago e, bueno, o negro é un cor para darlle contraste e consistencia á imaxe. E nós traballamos con esas 4 cores para facer unha imaxe moi recoñecible da nosa identidade, non? Corporativa, digamos. Despois as formas que utilizamos para facer os nosos deseños están basadas na arte galega, basicamente no románico. Son as formas moi rotundas, contundentes, formas moi limpas, moi definidas. Nós traballamos sempre dibuixando en papel, esa é a nosa maneira de proceder. Depois, como podedes ver neste tipo de ilustracións, aquí parece que traballamos sobre cadro directamente, pero son reproduccións digitais. Nós traballamos en papel, dibuixamos en papel e damos cor no ordenador. Despois imprimimos sobre el lienzo e facemos este tipo de cadros que podedes ver aquí. Facemos postais en tela, facemos marcapáxinas en madeira con gravado láser. Temos varios produtos con materiais nobres, digamos, como tela, madeira e lenzo, para darlle unha forza ao produto, reforzar a calidade, a idea de calidade, non? A nosa filosofía de marca é como facer un homenaxe a esa alegría que trae a xente, ese esforzo tamén, que fai por chegar a Santiago de Compostela con unha vivencia especial, unha vivencia persoal, que normalmente é bastante agradable, polo menos é o que nos transmiten eles. E iso transmítese nas caras das nosas personaxes que facemos sempre con unha sonrisa nos beizos.